coñeces alguén que diga non? A todo. Na miña casa hai unha. Cóntovelo. Xa veredes. Vamos a ver entón. A nena que sempre dicía non. Martina sempre di non. Sempre. A Marti gustalle moito xogar cos seus xoguetes xusto antes de comer. Peña, é hora de poñer a mesa. No. Martina é moi exixente con todos os da súa casa e a veces tamén cos compañeiros e cos profes do cole. A menudo fálalles de malas maneiras. Non dis por favor, Martina? No. A Martina encántalle comer sempre coas mans. E come todo, con elas. Come a sopa, o bisté, os espaguetis con salsa. Martina, utiliza o tenedor. No. Pero cando terminan todos de cear, mamá e papá sempre lle piden que colabore recollendo a mesa. Axudasme a recoller, Martina? No. Martina todos os días sae correndo da cociña con moita presa. Martina, vai lavar a cara? No. E vai directa a ver a tele e os seus dibuxos favoritos. E os ve preto da pantalla, moi preto. Moi preto. Martina, alónxate da tele. No. Martina, vai lavar os dentes. No. Cando se achega a hora de dormir, apetecelle moito seguir xogando cos seus xoguetes da súa habitación. Martina, tes que arranxar a túa habitación antes de ir para a cama. No. A Martina, o que menos lle apetece... Pon o pixama, Martina? No. Tampouco. A Martina, o que menos lle apetece sempre é irse a dormir. Non lle apetece nada polas noites. Martina, é hora de ir para a cama. No. Jo. Martina, vas parar de dicir non? No, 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 no. Pero... Acórdase de que xa apetece algo. Vai buscar un conto na estantería da súa habitación e nas puntas dos pés. Sae da súa habitación. E Martina vai á habitación de mamá e de papá. Por favor, me des un cuento. Sí. E colorín colorete, este conto rematou un periquete. Corto. Gracias, Marti.